Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Este ano presente é un cadro de Baldomero Moreiras que fai un guiño á obra de Arantxa Portavales, Beleza Vermella. Bueno, deixo a palabra ao señor conselleiro. E Arantxa. Ben, pois penso que ben acaído é dicir que, despois da charla de Michel Petit, que a beleza é vermella como unha cunca de cereixas, que así comeza a Beleza Vermella. Non tiña nada preparado, pensei que non tiña que falar. Este fin de semana estuve en Cuenca recibindo un premio a mellor novela negra do ano 23 e fixen un discurso en verso porque así o fixera Domingo Villar no ano 17, en clara homenaxe a él. Agradecer é complicado, porque ao final detrás está o tempo que lle quitas aos demais cando escribes, a culpa, e está tamén o agradecemento aos lectores que en toda a oferta de ocio que teñen escollen o seu tempo, pasar o seu tempo contigo, non? É un agasallo tan enorme que non se pode representar só con cuadro, ainda que yo agradezo enormemente a Consellería. Así que vou rematar como rematei o discurso en Cuenca. Sigamos sobrevivindo. Gracias. Bueno, eu tamén vou a ser moi breve. Quero agradecer o traballo que dende xa fai moito tempo vir desempeñando os encargados da dinamización das bibliotecas escolares de Galicia. Algúns de vós seguramente me terá escoitado dicir o que vou a dicir agora, non? Xa sabedes o que vou a dicir. Pero creo que é unha reflexión interesante, non? Cando moitos de nós éramos nenos nos castigaban a biblioteca, non? A biblioteca era o lugar de castigo. Nadie quería ir á biblioteca. Hoxe non é así. Hoxe sodes o corazón, un dos corazóns dos centros educativos, un dos lugares de innovación, un dos lugares onde os nenos, as nenas se sinten cómodos e onde faceren moitísimas cousas. E precisamente unha destas accións que desenvolveres e que teñen un gran éxito tanto entre o profesorado como cando se abren as familias son os clubs de lectura. Os clubs de lectura son fundamentales para fomentar o hábito de lectura nos alumnos. É algo fundamental atraer aos xóvenes a lectura. Hoxe, eu son pai, como moitos de vós supoño, sabemos que os mozos e as mozas, os nenos e as nenas, teñen moitísimos estímulos para pasar ou para invertir o seu tempo e que o fagan lendo, que participen nos clubs de lectura, é a forma de crear lectores para o futuro e é a forma de traballar sin ningún tipo de complexo, sin ningún tipo de cortapisa, pois no fomento da lectura entre os nosos xóvenes e poder acalar ao final pois os resultados comparativamente significativos que ten Galicia no ámbito das bibliotecas escolares. Tamén decir que este é un proxecto que ten moitos anos, con figuras históricas, algúns aquí presentes, que eu creo que había que cobrarlle, porque pese a estar xubiladas, siguen acudindo a estas xornadas. Son unha referencia para todos. Crearon un proxecto, un programa, que o máis importante é a estabilidade ao longo do tempo, e fruto desa estabilidade, pois é o
a forza que nos centros educativos, nos centros escolares, teñen as bibliotecas. Co cual, moitas gracias a todos os responsables e gracias tamén, moi especiales, gracias aos autores. Ao final, hai bibliotecas e hai libros porque hai persoas con talento, persoas boas e xenerosas que se dedican a escribir. E digo xenerosas porque unha persona, cando escribe, deixa de ser dono das palabras que escribe. As pasa a compartir con todas as persoas que acceden á lectura dese libro. E sempre, casi sempre, en todas as creacións literarias sempre hai un pouco de cada un. E iso de expoñerse ante persoas anónimas a que te lean, a veces te criticarán. Digo, Arantxa, como a calquera outro autor, pois é tamén un símbolo de valentía e un símbolo de xenerosidade. Eu lamento nunca poder acabar este premio, estou seguro. Eu teño feito libros, pero que non son ni moito menos de tirada xeral, pero sí agradecer estes premios que son dados por un público tremendamente exixente e tremendamente crítico, porque os clubs de lectura, se algo son un recoñecemento pois dos xóvenes lectores e dos non tan xóvenes lectores cara ás obras máis leídas nas bibliotecas escolares. Hai unha ampla nómina de persoas, creo que recoñecidas por todos os presentes que conforman e que han recibido, que teñen recibido este premio. Hoxe sumamos unha das escritoras máis talentosas do país, como é Arantxa Portabades, e creo que ao final, de xeito colectivo, estamos desenvolvendo un proxecto de moito presente, pero sobre todo de moito futuro. Moitas gracias a todos. Thank you.